no, esperade, que isto... A ver, non se pode empezar así un programa. Juan, por favor, empeza a aplaudir outra vez. Juan, a ver, empeza a aplaudir que non se pode empezar así un programa. Empeza a aplaudir. Aí está. É que estaba un dos compañeiros aí falando coa xente e tal, e Juan, hai que aplaudir para empezar o programa. 7 menos 5 da tarde, que estamos os da voltas co prato como cada tarde, cociñando en directo. Xa sabedes que temos unhas redes sociais super chulas, bonitas, cuidadas, con máis de 20.000 seguidores. Queremos catar a Liga dos Cantantes, que nos levan aí 600 e pico. Vámonos pillar, vamos por ti, María Mera, que os saibas. E temos un sorteo activo que é maravilloso, así que, por favor, seguídenos aí, compartide, espallade, dade amor e poderedes levar algo de tenreira galega. E atención, porque imos chamar os cociñeiros do Voltas co Prato no día de hoxe. Recibimos, con forte aplauso, e que xe... Bueno, quero que o vixades. Non o vou adiantar. Juan, acórdate do aplauso ahora, vale? Veña, va. Recibimos con un fortísimo aplauso a Xulio Mato e Lucía Vázquez. Vamos alá. ¿Pero qué es esto? ¿Pero qué es esto? Unha fantasía. Ojalá, mire, de verdad, ojalá... que explicaré. No, ojalá te o teu pelo, eh? Ajá. ¿Qué pasa? Sí. Parece que leva como dous pambao aí postos, sabes? En plan, non sei. Son dous moños. Dous bollos. Mollos. Bollos, moños. Outra vez estou falando mal. Sí. Xulio ten eu teño dous Era por moños. Xulio, o sea, traes moño por Xulio. Por Xulio Mato. Un por Bueno, ti ou por Xulio. por mí non creo. Xulio, como estás? Moi ben. Ben. Aquí con pelo, tamén. Ti eres moi gracioso tamén. Eres moi gracioso. Non vai de pelo, hoxe. Eres graciosísimo. Buah. Eu Sí teño que é. Eu teño 10. Bueno, aquí temos a Xulio Mato. Veña, que non pasa nada, que está guapo Para, igual, para. hombre. Que? Espera, escoitado. Xa estamos. Espera. É balaídos. Celta, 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 Celta. Bueno, está o Celta xogando co Friburgo en Balaídos, non cabe un alfiler. Está petadísimo Balaídos, sí que agardamos que o Celta sexa capaz de remontar el eliminatorio. Que che pasa? Sí, Que isto é o programa de cociña, Bueno, que estás liando ca radio. Pero non estamos co país. Ah, bueno. Estamos cos equipos do país. Estamos co Celta. Imos facer un menú para os xogadores cando remonten a eliminatoria. A ver que nos trae, señoras e señores. A convidada de hoxe, Pili de Carral. Boas tardes, son Pili, veño de Carral e quero que estes cociñeiros hoxe me fajardes arroz. Eu fago pois en paella, en blanco, con carne, con polo, con champiñóns, fago de varias maneiras. Entonces quería levar a ver se algunha idea me dades vos nova para facer na miña casa. Un saludo para todas as miñas amigas, meus fillos e netos. Aplauso para Pili de Carral. Repolo de tanto, se va cebola. Hai que ir de ritmo, Lucía. Sí, hai que darlle brío que eu teño que facer arroz e non me dá tempo. Fixastes vos na imaxe que temos detrás, que é un pouco unha homenaxe a Son Goku, a Dragon Ball. Sabes que Son Goku comía Home, así claro que sei. rapidísimo? Claro que sei. Eu vino moitas veces, pois é un pouco unha homenaxe a Dragon Ball, ao Xabarín e a Son Goku. Pili pedía arroz, hai moitos tipos de arroz e moitas formas de facelo, e hoxe queremos sorprender un pouco. Xulio Mato, que vas facer? Pois sorprendícheme. Que vas facer hoxe? Arroz frito. Arroz con... Arroz frito. Vale. Arroz frito. Pero está... Pero... De verdad, de verdad. Pero vas a utilizar o arroz no Arroz vaso, deste que xa ven en cociñado. vaso, que ven cociñado, é un pouco raro. Frito, xa verás, que práctico e que rico. No, o peor é que despois tes as santas narices de chamarme a min vago. E ti ves un programa de cociña con botes de arroz precociñado. Pero vou facer máis cousas. Te podía estar Farruco, que levas un sopapo diante de toda Galicia. É que estarme faltando... Vale. Perdón. Bueno, mira, vamos a botar unhos lagostinos e unhas verduriñas e despois vamos a facer un polo a laranxa. Polo a laranxa e lagostino. Sí. Un arroz frito. Pasa que el lagostino... Konnichiwa. Pasa que o lagostino é un pouco trampa. Porque o lagostino... No, o lagostino e o polo. Xa verás que ben combina. Pero non sabes o dito ese xaponés que di 12 lagostinos... 12 más! Un dito moi coñecido. Sí. Moi coñecido. Moi ben, Xulio Mato vai facer arroz con pola con lagostinos. Lucía? Eu vou facer arroz con faceiras de porco. Vale.
guisadiñas. Moi ben. Despois vamos a poñer un pesto por riba. Pratazo, Así, un poquinho de pesto. Pratazo, non Sí, leva sí. Non viro lagostino, queixo. Eu pero... non teño a bola de dragón que ten ali Xulio Mato. Que bola de dragón? A que A ten? laranxa. Pero... A laranxa. Que conste que a mesa de Lucía ten moi bo aspecto, creo que vai estar... Mira, mira, a bola de dragón. Temos que buscar a bola do dragón. Eu creo que esta é Ten unha unha receita pintaza, boa para despois xogar o partido e gañar. Exactamente. Señoras e señores, vamos cociñar con arroz, pero creo que hai moitos máis protagonistas neste programa que o arroz. Marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos para lá. Venga. Pues no sé por dónde tenía que empezar. Y ensalada. A ver si me di por dónde empiezo. Creo que polo polo. Venga, vamos a empezar por lo polo. Xa te digo eu porque eu estudio guión. Saqué un... Sí, pero eu sei que falamos do polo, pero non sei se ao final quedamos no polo. Vale. Bueno, vamos a empezar co polo. Unha peituga, vale? Mira que vamos a cortar en dadiños. Ajá. Préndeme este fogo, este de aquí. Este de aquí. Este. A canto, ao 9, ao Sí. tope. Mira. Ao 9. Dalle caña, mira, vamos a follar aí un poquinho de aceite. Veña. É unha noz de manteiga. Vas facer un destes adubos máxicos como as bolas máxicas. No, vamos a botar uns ingredientes máxicos, como as bolas máxicas. Bueno. Vale? Vale, perfecto. Porque aí houve un pouco de teléfonos cacharrao e houve quen pensou que facía un adobo, pero non fa un adobo. Vale. Como os feixóns de Son Goku. Tiñan uns feixóns máxicos. Claro. Que estabas sin forzas e de repente comías unha e ¡pa! Pois con esto vas ter o mesmo resultado. Sí? Sí? Falle falta ao Celta, entón. Non sei. É que non sei, sabes que non sei de fútbol, non sei como van. Como van? Supoño que irán 0-0, non sei. Chivádemos resultado, por favor. Eso. Azúcar Mira, moreno. azúcar moreno. Ketchup. Ketchup. 2 dentes de allo e a bola do dragón. Vale. Vale? Entón, agora, tan pronto se nos queza esto... Ui, que vamos a rico, empezar xa a aceite e dobrar. manteiga. Destas cousas que lle gustan a Xulio. A mí gustan. Sobre todo para isto vai moi ben a manteiga porque casa moi ben co azúcar. Vale. Entón, Xulio Mato vai facer un arrociño que sabedes que vai levar polo, vai levar lagostinos, esa é a súa baza, o lagostino porque non o ten Lucía, veremos que é o que Eso, pasa. Pero Lucía, en cambio, ten faceiras de porco, que é algo que pero... sempre queda moi ben. Sabes o peor? Que teñen unha pintaza esas faceiras de porco. Suele Ten unha pasar, pintaza. suele Pero pasar. bueno, no, además Lucía fai moi ben as faceiras, eh? Eh? Persoas comín na súa casa e fainas moi ben. Bueno, non vas facer nada máis, verdad? Sí, vamos botar aí o Ah. polo. Veña. Que se nos vaya facendo, vamos a deixar así sin mover, como non temos tempo, Sin mover, por qué? para que se nos faga, para que nos colla o dourado, vale? Ah, vale. E agora, aquí, neste huequillo de aí, vamos a picar ben picadiño un allo e vamos a meter aí para que se nos vaya dourando tamén. Perfecto, pois esta é a idea de Xulio Mato, comeza así, co polo, veremos que é o que fai despois coa laranxa e todo iso. Nós marchamos, mentras tanto, con Saúl, eh? Xaúle. Aí, Donde está o porco? aí. Aí. Eu Está aquí, está aí. a lume de Este carozo, cazo, este cazo de aquí é onde está o porco, onde están as faceiras, ese cazo que vedes escuro, maravilloso. Que lle fixeches as faceiras porque están negras? Fixen exactamente igual que a última vez que as fixen aquí no programa. Perfecto. E como quen foi queira iso facer aquí? este arroz ten que ir a mirar ese programa, estofar as faceiras en viño mencía Vale, Lucía. e despois facer o arroz. Lucía, pero si está, claro, si estamos facendo un programa novo, era ben que explicaras, aínda que sexa rapidamente, como se fan esas faceiras. Moi fácil. Poñemos, marcamos as faceiras Ajá. e despois poñemos uns dentes de allo, unha folliña de loureiro, Ben. un chismiño de clavo, así un ou dous, non chismiño. máis. Bueno, un claviño. E despois botamos de viño tinto e deixámolas estufar hasta que estén blandiñas, o cal pode ser 3 horas ou Aí 4. está, e ahora mirade como están fervendo as faceiras de porco espectaculares de Lucía Vázquez. Mentras tanto, a xente da casa que nos chame ao 664-483419, teléfono de voltas co prato, se queredes falar con nós, comentar algo de actualidade, se alguén chame e di gol do Celta, cañota, seu gol! E celebrámoslo todos e todas xuntos, vale? Así que chamade ao voltas co prato e ademais sabedes que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 outra no voltas co prato da televisión. Do arroz. Moi ben, moi ben. Pensei que iba a dicir das faceiras, pero non. O protagonista é o arroz. Iba a dicir- Ainda que non o vimos. Ainda. Vale. Non o vimos, pero ímolo ter que ver procedo, porque eu non teño trampa, eu vou facer o arroz ao vivo. Eu Vale, na tampouco, tarteira ese que Aquí tes. teño 2 dentes de allo ben picadiños, unha cebola ben picadiña,
6 ou 7 champiñóns ben picadiños. Ula champiñón, Un poquinho de aceite e vou botar un chisco de sal, non moito, porque a faceira está bastante reducida a salsa e tamén ten sal. Vai ser salgadinho. Entón, ahora voulle poñer unha Tomate culleriña de tomate concentrado. Encanta o tomate concentrado. A min tamén, dá... Queda moi sobre ben, todo eh? nos arroces, dá nos guisos, Sí, dá un a mí gustiño. tamén. Sí. Xa tiña que dicir algo, Xulio, claro. No, que a mí tamén. No, xa. Non podía estar tranquilo, me estaba con Lucía, tiña Joder, que macho, dicir que él non che parece mal, Voulle eh? botar un chisco de viño branco. E sen máis, digo a verdade, gustaría refogar un pouco máis, pero como teño medo, Medo que? medo de que non me cheguen os 90 minutos para remontar o partido. Os 90... Ah, vale. Bueno, eu creo que de momento... Vou botar o arroz. No, eu creo que de momento ese sofreciño se refogado teu vai en cabeza, eh? A ver, De momento. eu penso que sí. Pues penso que non. Se lle dá tempo ao arroz a facerse quedar no punto, eu creo que contra eses vasiños malos será. É que eso está máis rico que un gol de Iago Aspas, eh? Pero hai que ter cuidado, porque é que Xulio sempre ten aí Os lagostinos. un as na Os manga. lagostinos de Xulio Mato. Que dan medo. Bueno, estás confiante? Estou confiante, Que crees que pode pasar? de todo. Vale. Pois veña, deixamos a Lucía e vamos con... É que non quería eu... Como? E que pollo, mira que pollo. Mira, manteiga, pollo e allo, vale? Toma. Mira, vamos a sacar aquí. Que polazo, eh? Ese para aquí. Quería escapar. Mira, polo frito con dente de allo e un poquinho de manteiga, vale? Ahora eso vamos a reservar aí porque vamos a ir co arroz, pois non? Esto vamos a reservar. Non queda aí, vai? Aí vamos Vai a facer. utilizar iso, eh? Mira, O que quedou aí eso debaixo. que ver que fumega é unha tixola con aceite, vale? Entón, aquí, un par de ovos batidos. Aí. Isto é para arroz. Isto é para arroz, sí? E vamos a facer unha tortilla. Vale, isto non entendo nada, quero que mo expliques, pero coa convidada aquí. Pois Así que veña. vamos chamar e recibir cun fortísimo aplauso a Pili de Carral. Un aplauso para ela. Hola, Pili, ¿qué tal? buenas ¿Cómo estás? tardes. Benvida. Bien. Todo ben? Sí. Muy bien, Sí. sí. Te querías ideas, non? Para Sí, para arroz? cambiar un pouco a receta da Vale, miña porque casa. ti o arroz normalmente como faz? Pois o fago o caldoso, Ai, que rico, o con polo, con champiñóns, blanco coas albóndigas. Vale, con tortilla fixéchelo algunha vez? Non. Pois mira, pai. A ver no, se mira, eu mira, dou a mira. volta con isto, sí. Ui. Que vale que pinta Ten pategues, cuidado eh. que as túas articulacións non Mira. son as máis espabiladas. No, A mí son pouco, Va por eso, pero sei que es del non e non no, a quero mí que non teña un son. Pero percance. bueno, mira. Arroz frito. Deste, que ven no bote. Ah, sí. Collemos unhos botes de arroz, que eu estive mirando os ingredientes e non leva máis que arroz e auga, vale? O sea que é como cocelo na casa en blanco. Entón aquí temos, mira. Eso é imposible. Sí. Por que? Eso é imposible, porque din que o arroz cocido non se pode meter na nevera, non se pode comer tal, non sei que. E ese bote, botar na Queres casa un que mes. un día vamos a facer un programa sobre tratamientos térmicos para a conservación dos alimentos? Por si. Pois eso Pues sería ten un importante. tratamento térmico. Era importante que fora pronto. Ten un tratamento térmico. Vale, tamén pero te hoxe, digo. hoxe non vai ser. No, xa. Hoxe non vai ser, No, digo vale. polo que pode pasar. Bueno, mira, unha tortilla francesa que fixemos cun par de ovos, vale? Reservamos aí. Vamos a botar aquí tamén agora os lagostinos. Este plato é rarísimo, eh? É rarísimo, pero é super rico, xa Bueno, verás. espero. Ole, Super ole, rico. ben, Vamos, temos que ir facendo todo por partes. É raro a par que rico. Que saboroso. É saboroso. Moi ben. Temos Se aí. sabe como ole, mi Sí, ole madre moi ben, querida. ole moi E ben. aparte vamos a facer un poliño a laranxa, que teño aí o polo xa, unha peituga aí xa marcada. A fame que teño mi madre. Perfecto, con pues fame? esto Oh, sí. solucionamos Xa non rápido, comigo. Pili. Xa non comiches? Ave, Para vir para aquí? si non me daba tempo A a chegar, que hora te mandaron estar aquí? A 5 menos cuarto. Meca! E non Ben. comiches? Para estar aquí a 5 menos cuarto non Por comiches? que me levou o meu fillo o coche? Ah, bueno. A traballar, e tuve que esperar polo coche. Boa. Entón non me mira. daba tempo a máis. Eu creo Despois, como doble? Claro, eu creo que este arroz vai te alimentar. Vai te sí, gustar. sí. O Lor xa me estou alimentando, Pois eso. Mira, vamos a saltear os Xulio, lagostinos e despois unhas verduriñas, vale? Ahora Pois mira, metemos esta no idea fai. de Xulio Mato que está aí cos lagostinos na tarteira e imos con Lucía, porque ela tamén ten material do bo, non anda con historia, Moi Lucía. bo. Boas, Pili. Moi boa pinta, cariño. A Moi ver, boa eu quero pinta. che facer un arroz con faceiras de porco. Temos aquí as faceiras, mira, xa saquei 3. Estou nas aquí, sabes que De tenriñas Richardo. están, Fixo só mentía. Están blandiñas. Sabes que tenriñas están, porque despois imos a mesturar parte co arroz e tamén co caldiño e as outras ímolas poñer por riba para o que Para sexa o- máis carnívoro, sabes? Mira, ti dicías antes que facías arroz con polo
polo leva Xulio, con champiñóns, champiñóns leva ela. Así Tal que... cual, Vamos... Pero, madre mía, que pinta ten esto. E a carne da faceira é maravillosa, porque ademais de que É moi un produto blandiña. que, efectivamente, é moi blandiño, gustalle a todo o mundo, esa xente que ten manías coas grasas, isto non o ten. Non ten. Claro, claro. Ai, Pili, como te vas poñer, eh? Vale, yo xa che dixo eu. Ai. Moi ben, fixeches ben en non comer, porque este programa é para comer. Sí, así vou xa. Si ves chea da casa, non tens Non sentido. tes fame. Claro. Pero bueno, este olor desperta calqueira. Iso é verdad. Levanta os Madre mortos. mía. Veña, Pili, terme que dicir cal das dúas levarías ti para Carral, se tes que escoller unha polo bo rollo que che deron. Pois eu penso que depende para que fora. Porque se é para un pouco de fashion, Ah, se un pouco fashion. levaría aquel. Vale. Pero por alimentar e chea, a das faceiras. Vale, o sea, para familias. Esa, Exactamente. pos pitimini, esta. Claro, esto non é Exactamente. pitimini. Acaba de decir ela, non dixen eu. Exactamente. Aí está. Voy a pedir a Pili entón que vaya a zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Moi ben, Cali? moi Un ben. aplauso para Pili de Carral, que está con nós na Volta aos Corrados de Televisión de Galicia. Ben, hoxe cociñamos con arroz, un cereal moi popular grazas sobre todo aos nosos amigos da China. Sí, alá, ao outro lado do mundo consomen ao ano máis de 150 millóns de toneladas. Para eles, o normal é comer arroz a diario. Son famosos seus campos, auténticas obras de arte paisaxística. Xa moito máis cerca, temos as marismas do Guadalquivir, Calasparra ou Delta do Ebro, e cando se trata de meterlle o dente, sempre nos gustou o redondo. Pero sería moi interesante romper con iso e probar outras variedades. Integrais, basmati, negro, vermello, silvestre. Hai no mundo unhas 10.000. Hoxe, Xulia e Lucía traen dúas propostas interesantes que vos recomendo probar, eh? Xa nos contaredes que vos parecen @voltas co prato, onde temos o sorteo activo. Así que participade que queremos mandar as cousas. É que aquí acumúlensenos. Telas aquí guardadas é unha chorrada, o sea que queremos las mandar. Participade. Vamos con Xulia. Canto hai que non revisa la vista. Por qué? Porque leer malísimo. Malísimo, malísimo, malísimo. ¿Qué tal lee? ¿Qué tal leo? Fatal. Pues lee muy mal. Dicho muy mal, cañotas. Non podes cara de pena que é o mismo, porque o único que tens que facer desde que entras neste plato hasta que marchas é falar e ler. Falar, trabucaste. E lendo, tropezas. Parvo non son. Por qué? Vale. Estás me facendo chorar a min. Son bravísimos. A ver, explico Por que xo que me levo dices feito. eso? Porque me dixo o director que xo dixera. Mala. Claro. Es mala, Sí. Es mala. Que me pensabas, cago. Inés? Dios mío. Bueno, Se a levaran pa Teixeiro será mala. escoita. Será mala. Escoita. A tortilla, os lagostinos, vale? E ahora aquí un par de ceboletas e un par de zanahorias picadiñas. Como máis rabia nos dé. A mí gustame así porque parece máis oriental. Ah, vale, ¿Sabes? por eso simplemente. Eso, mira. Estámoslo facendo a lume bravo porque ten que ir salteado. Mira, aquí temos un chorrete de soya, Porque parece máis oriental. é máis oriental aínda. E vamos a dar un toque xa máis de por aquí cerca. E vamos a botar unha copa de generoso tamén. Un viño xeneroso, vale? Entón, ahora, con isto que facemos? Tapámonos. Ah, ahora xa E non ahora que eres. se nos cocina. Chachán, ahora veis, ahora non lo Ahora non veis. vedes. Bueno, e ahora temos o poliño, vale? Mentre se nos fai esta verduriña, E aí apartar es eso. apartamos isto, que está solo de saltear, acórdate, con manteiga, un poquinho de E aceite, allo, allo e o polo. Xa está. Entón, ahora, para desglasar eso primeiro, vamos a botar o zume dunha laranxa. Para desglasar, para os que non saibades e as que non saibades, é levantar o que queda pegado na tixola. Eso é. Dalle, encende, prende aquí a tope tamén. É unha salsa super rápida. A tope? Sí, a tope, a tope. E vai dar un toque, xa verás que toque lle vai dar ese polo. Pois veña, deixamos aquí a Jules levantando, Conto xe que vou desglasando. facer. Vou botar o azucre e o quecho, que teño que botar yo. A directora mandoume marchar, pero ti marcha. queres contar, non? Un par de culleres de... Marcha, mira. Un par de colleres de De azúcar. azucre Vale. e un par de culleres de ketchup, vale? De ketchup, vale, pois xa contou Ala, xa a súa podes marchar. historia. Xa podes marchar. E imos con Lucía. Xa vas a ver que máis, eh? Ai, como va ese arroz, Ese arroz... Daranos tempo. Oh, que ben Vou huele. incorporar a carrillera. Vale, gústame este momento. Momento carnívoro. Momento das Un faceiras. momento. Mira, arroz con condumio, Aí.
con condumio. Que condumio é? O que lle botache aí? Faceira de porco. Bueno, pois pregunta de concurso para a xente que está na casa. Atención, señoras e señores. Collede o teléfono e marcade e respondede. Con que acompaña Lucía o seu arroz? Faceira de porco. Faceira de porco. 664-48349, chamade ao Voltas co Prato. 50 euros en xogo e aproveitades para informar de como vai o partido do Celta. Chamade. 664-48349. Resposta? Faceira de porco. No, gol de Iago. Bueno, non me estaba xogando titular. Gol de Borja Iglesias. Ai, de Borjiña, moi ben. Estaría ben, verdad? Sí. Estaría ben. Bueno, eso. Faceiras de porco. Uf. Mire, se hai alguén... Por exemplo, eu coñezo un. Se hai alguén que ten problemas a hora de facer o arroz, Que fai? sí. Hai que probar. Va. E probar hasta que sale. Guau, genial, Pero que é moi importante, o meu consello personal. Sí, o teu. Escoller un tipo de arroz e probar con ese. A mí gustame moito o basmati. Pero basmati para unha ensalada ou así non é para isto. Bueno, pero pode usar o basmati. Así podes. Pero para isto eu recomendo un arroz bomba ou un carnaroli, un arborio, que son arroces que son capaces de absorber moita cantidade de caldo sen abrirse. Entón, que eso facilita que non se nos pase. E fa un arroz con bogavante logo. Ese arroz é Ese perfecto. é perfecto, non? Sí, para que quede cremosiño. Bomba. Perfecto. Sí. Bomba, carnaroli, arborio e despois 3 de auga por 1 de arroz. 3 de auga. Me cá que nos están chamando de Vigo, eh? Coche. Isto non é broma, eh? María, hola, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas, arriba el Celta. Vale. María, escoítame unha cousa. Escoítame unha cousa. Como vai o partido? Mira, no lo sé porque te estoy viendo a ti. Vale. Vale. Pero vamos a ganar. ¿eh? Vale, moi ben. Moi ben, María, moi ben. Tesme que estar vendo a min e tes que ter, non sei, no móvil o resultado, entendes? Ten que ser así. Claro, exactamente. Bueno, como estás? Mira, estáme dicindo minuto 30 0-0. Así que media hora de partido 0-0. María, que che parecen as receitas? Estupenda, sí. Sí. Y vosotros también, estupendos todos. Moitas gracias. Non sei se hai algunha que che chiste máis. Bueno, es que como no las puedo probar, no te puedo decir. Tes razón. Vas ter que vir un día por aquí. Vale. Veña, por 50 euros dime con que acompaña a Lucía o seu arroz. Con faceiras de porco. Moi ben, un aplauso para María de Vigo. Que leva os 50 euros, está mandando a forza do equipo de Claudio Xiraldes para que remonte a eliminatoria. María, Vale. moitos parabéns, un bico moi grande. Muchas gracias. Veña, un bico. Chao. Chao. Hasta loguinho. Que guai que chamen de Vigo, eh? A verdad que sí. Que guai que chamen de Vigo e que nos estean vendo a nós, Claro, non a que- Celta. é Moi que ben. efectivamente. Moi ben. Bueno, por vou te deixar aquí, vou marchar con Xulio. Vale, pois eu vou facer o pesto, vale? Oh, vai levar pesto. Sí. Vai empezar. Porque veixo que estás por aí queixo. Teño parmesano, Oh, moi mas ben. este é do Ben, si, galego. explícamo. Venga, va. Alfábega Alfábega. e noces. Noces, parmesano E aceite de oliva. É todo... E todo, É todo para dentro. pa aquí dentro. E isto queda ben cas faceiras, quero dicir, porque a mí sorprende en pesto con faceiras... Co arroz ao con mencía. faceiras, pois eu aposto que sí. A mí encanta o pesto, sí que espero que sí. Veña, ahora sí, vamos con... É que... Cebolas. Sí, iba a decir cazolas. Entendiños de noia, sí. Cazolas. Cazolas. Xulio utiliza o arroz este de vaso. Basmati, eh? Basmati. É basmati. Mira, eu botei... Primeiro fixemos unha tortilla con 2 ovos, vale? Sí. Despois retiramos na mesma tixola, salteamos os lagostinos. Sí. Retiramos. Neste Teño caso aquí- non a tarteira, pero sí. Bueno, pois unha tarteira. Queres aprender ou varme corrixir? No, estou sendo técnicamente Vale, impecable. e agora que facemos? Cando temos a verdura xa salteada, sin baixar llena do lume, botamos o arroz. E un chisquiño de auga, pa que? Porque cando ven aquí, ven en bloque, e camán, axudámonos, ves? E queda así, algo para que se apelmazado. desfaga. Entón, botamos un toque de auga, só un toque para que nos axude tal, e agora, lume a tope e que vaya dourando. Vámonos fritir. Luma top. Lume a tope e vámonos fritir. Vale. E mentres, a mestura que fixemos, mira que maravilla, a mestura que fixemos, con ketchup, azúcar moreno, zume de laranxa, Como e a está? manteiga que tiñamos aí. Está espesiño, eh? Claro, Muy entón ben, ahora está aquí espesiño. vamos botar o polo que Muy tiñamos xa
Doradiño, e vámoslo deixar que reduza, para que nos quede como, así como pegañento, sabes? Como Oh, nos encántame, restaurantes como fan o polo limón. Efectivamente. Na China é así, non? Pois así, Os aquí orientais. facémoslo a laranxa. Neste caso a laranxa, Vale, exactamente. entón vámoslo deixar aí, que nos vai reducindo, e aquí temos que ter cuidado, de que? De que non se nos pegue. queime. No, pegar non pega porque é unha tarteira antiaderente. Moi ben, vale. Pero en que momento vas mesturar todo? Pois tan pronto teñamos o arroz xa frito, porque ahora o que non queremos aportar é máis humedad, vale? O que queremos é que nos empece a caramelizar un pouquiño, que nos quede... Isto cheira a tupper, Isto cheira a ben, verdad? A tupper, a Pero ti tupper. hoxe non tes programa. Sí, sí. Ah, sí? Sí, sí. Tes programa tamén? Cheira a tupper. Non perdades. Ás 10, a penalti, na Radio A Galega. penaltis. Con todo a pospartido do Celta Friburgo. Onte foi unha cambre, vinte ali nun... Nun cartel. Nun cartel destes, grande. Destes grandes de... E parei o coche, baixei e dixen a todo o mundo, ese coñezo eu. E dixes, que feo está. No, está guapo, está guapo. Sabe ben, sabe ben. Está esos dous moi guapos. Seguimos ben. Nada, pues isto, mira, vamos a dar un poquinho máis de caña, vamos a Entro. poñer no bost, para que Pero teño queremos tamén que nos empece a caramelizar. Unha pregunta, por que dis que este é basmati? O sea, por que utilizas o basmati si antes Lucía decía que prefería o bomba? Porque eu non quero que quede meloso. Ah, vale. Claro, eu quero, este ten que quedar sueltiño e frito. Más solto, vale, Eso vale. é. Vale, E que vale. pasa? Este é un grau largo que para este tipo de elaboracións vai moi ben. Pasa que se non tes unha boa campastra tora, Claro. Bueno, sabes? non, fai menos cantidad. No, que non temos Una- campá, Ah, Non pues, lle- xa decía eu. No, A nada que mira, teñas non temos unha campá, mira Mira, para fai- arriba. fai así. Que non temos campá extractora, mira, non hai nada. Non hai Olvidade. nada. Nunha casa con campá extractora, isto non pasa. Bueno, depende que campá. Bueno, teño os poros todos abertos, con todo isto. Isto é moi bo para limpar o cutis. sabes? Mira como empeza xa a pegarse, ves? Ah, Ainda falta un par de minutillos, xa queda como acaramelado. Ves, así mira, un xa pouquinho. nos vai aparecendo o carreiro, a ver se se ve... Como lle se nos chamabas pode- a iso? Un carreiro. O carreiro, non, pero tiña un nome, non? Sí, pero eu chamo carreiro. Ah, vale, chamalle Punto carreiro. Punto carreiro. Punto carreiro, ves como... No, Ponte Carreiro non é aquí, non? Punto carreiro. Punto Carreiro. Mira, ves, ahora xa empeza... O arroz hai que escoitalo tamén, Cando reduce toda a agua, empeza a... Escoita. Aí sí, fai chic, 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 fai chic, chic, chic. Exactamente. Ben, deixámoslo así co... E co Carreiro e imos con Lucía. A ver. Eu quero saber Casi o teño. cal é a xerga de Lucía para os seus pratos. Como Xulio é? di Carreiro, di... Carreiro. Di que aí fai un carreiro para saber cando está no punto. E di que o arroz fai... Ah, fai así, claro, E o claro. teu como fai? Chup, chup. Como fai chup chup, mira. Boa. Ollos, vista. E as faceiras, mira como reduciu moitísimo, verdad? Aparte de que lle quitaches tamén. Estaba eu buscando, quiteille para incorporar no arroz, pero estaba eu buscando que estivera, ui, mira, xa non miro nada coas gafas todas empeñadas. Que estivera así, un chin Un máis, mínimo, un ponme mínimo. a arriscar. E ese pesto, tanto pesto, a ver, deixe mirar. A ver como quedou. Queres- vale. Vámonos. Vámonos a ver. Espera, vámonos a ver. Ah, encántame o pesto, Que dis? Probas? Sí, claro. Dasme ti. A ver. A ver. Oh, ya voy. ¿Sí? Vale, pues entón queda así. Creo que, mira, casi temos o arroz, ao final... Era bonito este momento, Lucía. Vai haber milagre, por qué? Era bonito hasta que me acaban de decir que lle marcaron ao Celta. No. Que dis? Oh. Que Era disgusto. bonito ata este momento. Ainda queda, Teño un ainda disgusto queda partido, sincero, home. podes creerme. Bueno, entón o que temos que fazer é cociñar Esto para non- alegrarnos a vida. Pero isto E o non é corazón. falla unha temporada de No, éxito, Nada, nada, isto como o noso programa. Home, Exactamente. outros non falla. poden dicir o mesmo, pero o Celtiña... Vamos falar co público, veña, vamos falar coa xente de Carral. Vamos para lá, vamos, venga. Vou falar con Pili, a ver. Ben, meu neno, ben. Como ves a cousa? Estou deprimido. E logo que te só. Vamos. Porque che perde Celta. Non pasa nada. No, non pasa Ainda nada. queda tempo. Bueno. Ainda queda tempo, ainda podes remontar, ó. Ainda que eu son do Dépor, Home, non estás dicindo moi entusiasmada. Porque eu son do Dépor. Bueno, mira, estamos vendo aí os dous arroces que eu creo que nos van consolar, porque mira que dúas maravillas da gastronomía galega. Espectacular, Espectaculares. Non sei, Pili, si che vai tirando máis un que o outro ou non. Sí, eu penso que xa o teño máis ou menos... Eu penso que o de Xulio. Ti que... Ah, non vamos a dicir nada máis.
esto sin probar, veremos a ver. Vamos ver o de Xulio. Vamos. Veña, vamos con Xulio Mato. Veña, vamos, dámosle un aplauso, venga. Vamos para lá. Ponte aí deste lado, aí moi ben. Bueno, esto está, Esto xa está. A ver como está iso. Mira que maravilla. Mira que aspecto ten, ben Mira sequiño. como quedou esto de... Mira que salsiña, como quedou a salsiña Eso no se reducida. come cos ollos, Verdad? Vamos a poñer. Ten aquí un par de... Cómelo dedos. cos ollos. Madre mía, a fame que teño tal hora. Escoita, deixeme un pouco para levar para a radio. Xa veremos. Non hai Bueno, duda. mira, eu vou poñer Aí un va. poquinho de arroz, Oh. con agostinos de baixo, o sea, como aí, e agora por riba, botámoslle Aí vai a clave do éxito. este A clave do éxito. amigo. A clave do e éxito. que leve un poquinho desta salsiña que lle vai dar un toque agridoce, de quedanos unha maravilla de... Pregunta de concurso para a xente que está na casa. Como se chama a receita que fai Xulio Mato? Arroz frito, Arroz frito. 664 apellidos, 48 mira que 34 fácil. 19. Arroz frito, veña. 664 48 34 19. Agora, despois de ver isto, o Celta irá perdendo. Pero isto danos a alegría. Dale. Dámoslle un aplauso a don Xulio Mato por fazer este pedazo prato. Veña, imos con Lucía. Ven por aquí. A ver. Miña nena. Ao final, creo que lle dei tempo a facerse ben. Uf. Eso é moito, Véxote, ahora xa creo que va a estar bastante complicado. Tengo un dilema. Porque como está ese arroz con faceiras de porco? Veciña querida, Mi madre. Está no... Ui. Vaya pintaza que E ten. agora imos empregar o noso pesto Vas ter un problemón, Pili, aí. Echa, che digo eu. Vas ter un problemón. aí disposta a conquista de Pilar. Conquistar esas todas. Ai. E agora... E a Ata faceira logo. por aí. Pero Oh. quería gañar, que xa onte me tocou de perder. Ai, sí. Bueno, xa estamos manipulando. Ademais, eu xa levo disgusto do Celta, que a Julio dá igual, eu estou disgustadísima. Claro. Mira que faceiras. Eu son do outro, non? Moi ben, Esto moi da ben. Gloria Velo. Eres o Depo. No, eu Este a non mí lle me gustou o fútbol. Hai que ser. Veña, vamos a dar Pero tamén... sei que é regaño Celta. Aí va. Vamos a dar un super aplauso tamén a Lucía Vázquez, que está con nos facendo arroz con faceiras de porco. Veña, imos probar, ven por aquí. Madre mía. Tira por aí ao cabeceiro, aí á dereita. Ponte aquí, Pili. Aí, moi E a ben. Pili chegou o momento de probar, O momento no que vas subir como este ano deportivo. Vas subir aos eso, ceros. Óscala. Vas subir aos Dios ceros. escoite. Vale, vamos alá. Valle dando, veña, vai probando. Valle dando. Imos a Valdoviño. Pedro, que tal? Boa tarde. Muy buenas, chicos. Que tal, como Pedro. estás? Muy bien. Sí, estás seguindo o Celta, non? No, Bueno. estoy viendo el programa. Me cago en Dios, acaba de decir 0-2, estáme vacilando. Está vendo o prato. Estáme dicindo que 0-2. Non sei se me está... Marcou Suzuki. Non é broma, Chámase Suzuki 1. Suzuki. Sí, 0-2. Pois mira, que chamase Suzuki marcar un gol. Bueno, Pedro, pois nada, quero que me digas como se chama a receta que está facendo Xulio Mato. Arroz frito. Moi Moi ben. ben, un aplauso para Pedro que leva os 50 euros na volta co prato. Moi ben. Pedro, mandámosche Dime. un bico enorme, unha aperta, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, gracias. Veña, unha aperta, parabéns polos 50 euros. Chao, chao. Hasta loguiño, hasta loguiño. Bueno, pois chegou o momento de Pili de Carral, que está aquí probando. Pili, ti despois podes seguir comendo se queres, Vale? Ou podelo levar. Sabemos que é difícil, porque tirábache moito de Xulio, pero puxache tamén boa cara ao de Lucía. É que o de Lucía está precioso, Imos alá. Pili de Carral, despois de probar as dúas receitas. Quen gaño a voltas co prato o día de hoxe? Pois hoxe, lle vou dar a Lucía. ¡Lucía! ¡Remontando! ¡Ahí está! Muy bien. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Queden coa hora galega desde a noite a penalti na Radio Galega. Un bico grande. Ta mañá. Arroz con chícharos, patacas novas. Si o de noche pilla aquel conto, e por el che fai un xuramento.